Benvido unha semana máis, Isaac. Que novedades nos traes hoxe para... novedades, como era? Actualidade audiovisual. Ai, Dios mío, actualidade audiovisual. De que ves a falarnos? Que ves a Que contarnos? das palabras máis complicadas. Ai, é que se me atrancou. A semana pasada que me falou Carlos cando está editando o programa, e dime, Ángela, fallaches aquí. E dime, Ángela, autoridade audiovisual e dixo o nombre do profesor da facultade que decide se colles ou non unha cámara. Isaac, é o de actualidade audiovisual. A ver, repite conmigo. Actualidade audiovisual. Actualidade audiovisual. Pois ala. Ben, escoitese Unhas ben agora. burbujitas para celebralo. Agora sí, Iván. Isaac. É que estaba, perdón, pero que xusto antes de comenzar a sección estábamos falando dos nosos compañeros Eduardo e Iván, entonces agora Bueno, corramos un Traspasóuseme. estúpido velo. Isaac, por favor, Sí. perdóname, que traes pasa esta nada. semana? Pois, como queda pouco para rematar o ano 2019, pois Sí. dixen, veña, vou levar as miñas series favoritas do 2019, Ai, que as guai. mellores tempadas. Entón, fixen un ranking de as 5 mellores, para min, vamos. Buah, guai. Entón, Moi ben. Justamente vin hoxe un tuit de Santiago Segura que dicía non digades a lista das 10 mellores ou tal. Pois senón sí, das nos miñas así favoritas. facemos No, lista. en plan, senón das miñas favoritas porque son as 10 que máis che gustaron a ti. E ti xusto dixestes mellores para min e antes dixestes que eran favoritas. claro, Así que, pa gusto, ca vamos, aprobación de ca- Santiago cores. Segura continuamos. Efectivamente, bueno, pois no número 5 temos a Paquita Salas. Ai, vale, te la Unha compro. serie graciosa. Non fun capaz de pasar do primeiro capítulo da primeira temporada. A ver, porque os primeiros capítulos xa sabes que sempre son máis para poñer en contexto. No. Claro. Pois, Se abandonas unha serie no primeiro como capítulo... vos publicistas debería de saber que o primeiro capítulo tente que enganchar para que vexes o segundo. Xa, Si pero no mal. é moi difícil poñer Engancheime en no terceiro. contexto con todo. Pasoume o mismo, igual a tes na lista, con La Casa de Papel. Non a treuxen, porque non a vin. Eu tampouco. Mi Así que madre, non está vi. dicindo que aquí o 100% dos que estamos agora mesmo na mesa non vimos La Casa de Papel. Nin quero vela. Oh my god. O sea, esto debe de ser Está aquí único. Noelia de Único. Chíos e Bueno, Cancelas está- dándonos a súa desaprobación. Sí, bueno, están os técnicos son aquí en plan flipando. Pero sí, resulta que somos os tres así. Di Jorge que el tampouco a veu, que o ano pasado facía postdata por se vos acordades dele, que seguro que sí. Bueno, Pero bueno, estamos con poquitas salas. Pois, bueno, é unha representante que é moi graciosa, interpretada por Bryce F. A min resulta moi graciosa esta serie, que queres que che diga. Todos os chistes que fanme gracia. eu teño visto clips que sí que me gustan, pero o primeiro capítulo no. A min o que me Tens encanta que son ver o terceiro. estas series cortas que empezas enseguida acabas, 20 minutos. Entonces parece un formato súper adecuado para poñer mentras estou facendo comida ou estou Claro. comendo ou tal. Entonces zampomas en nada, encántame, gustame moito. En que está no posto número 4? Pois no posto número 4 temos a Casa das Flores. Ai, esa sí que na vin. Coñecedela? No, de que vai? Contanos un pouquiño. Pois vai dunha familia, que é a familia de la Mora, que ten unha floristería. De repente, na floristería, morre a amante do patriarca da familia. Mi madre non será iso Pasión de Gavilanes. Parecido. Originaria de México, máis ou Sí. menos, de parecido. O sea, o problema empeza cando morre a amante do patriarca. Efectivamente. Pero a amante do patriarca formaba parte da familia. Non se coñecía, e a partir de aí todos os segredos comezan a Vamos sair salindo a luz. Bueno, Pasión de Efectivamente. Gavilanes tal cual, vamos. Morre O primeiro de morte capítulo natural. morría. Tes que vela. Tes que vela? Claro, non imos facer aquí spoilers. Claro, tampouco. e me comentas despois. Vale. Com- Pois eu Comentas sí na que sección. de feito teño en mi lista. Así que a ver cando saco É moito que tempo. saiu fai vereina. uns días Merlisa Pereau de eu resolvei todo o meu tempo para vela. Entonces, non está na tua lista, verdad? Non. Pois no terceiro lugar temos unha serie máis americana que é The End of the Fucking World. Vista. Bueno, non vin a última tempada que saiu este mes pasado. Mm, Aínda non a vin porque, non sei por qué. Vin a da típico e non vin a de The End of the Fucking World. eu por pero... tempo tampouco. Sí. A verdade é que tampouco. Pois é unha serie que vai de dous rapaces, un que é un pouco psicópata e a nena que enamórase del. Bueno, vive moitas aventuras e moi louca Moi loco todo. a serie. Ela só quería escapar de todo, él só quería buscar un momento perfecto para matala. Entonces era un pouco raro. Hostia, que bonito. E no posto número 2 temos Shameless. Oín falar moitísimo dela. Como veredes, eu vexo moitísimas series. Porque desta lista ainda non vi ninguna, pero...
Tes que velas. É que isto é para que as vexades, home. Perfecto. E quedan todas anotadas. Pois é dunha familia na que o pai é un borracho e a irmá maior é a que cría a todos os rapaces. Vese como é unha familia desestructurada e costalle seguir adiante e ten moitos problemas e iso, basicamente, a serie. E bueno, no posto número 1 temos Xogo de Tronos. ¡Ah! ¡Qué desilusión! Game of Thrones. Tiñades que esperar, bolo. Sí, por eso mismo, esperábamos algo fantástico, algo que saíse da norma. A min pareceme unha película increíble, gravada perfecta, pero bueno, podían currarse un pouco máis o final, a verdade. Todo o mundo di, a verdade, Todo o mundo di. Eu, sabedes para que me serviu a mí Xogo de Tronos? Xogo de Tronos cadrou o ano pasado, cando foi a última tempada? En xaneiro, pode ser? Non me acordo agora, a Xaneiro séptima. deste ano. Sí. Cadrou creo que cando estaba eu, pois creo que con exames ou con traballos. E había moita xente da miña clase que non mira o capítulo final porque estaba con exames. E a min gustei moito sair do exame e comentar as respostas. Sempre hai un que che di: a mí non me la comentes, e dixen eu: pois como volvas a decir a frasecita de a mí non me la comentes, conto o final de Xogo de Tronos que eu vin en Twitter. Non mo dixeron en toda a semana de exames. Moitas gracias ao creador de Xogo de Tronos, que, por certo, en Barcelona hai uns grafitis moi guais sobre os personaxes de Xogo de Tronos. Sí. Está Daenerys, eu non a vin, pero se me todos os A nomes. protagonista é Daenerys Targaryen e Jon Snow. O de Jon Snow tapárono un señor que puxo ali o seu nome, pon Andrés, non sei que. Bueno. Pero de verdad que decepción, porque Andrés vi unha Nieve, foto era ajá. preciosa. Igual Neve sí que tiñas. No cerebro, máis ben. Pois pareceme a mellor película. Os actores, unha vez máis, imos mencionar a Emilia Clarke, que vamos a é a ver. favorita. Emilia Clarke, eu adoro esa muller. Flipas. Vexo, é como Javier Rey, Ai, todo o que tamén. ela fai, Aquí somos excepto Juego de superfans Tronos. de Javier Rey. Vexo. No, é que eu e Alicia somos moi fans de Javier Rey. Sí, pero completamente. Pois tens que vela esta serie, Pois- que pois é increíble, aínda que se tedes pouco tempo, mellor non a vexades, porque son 8 tempadas e 50 minutos cada capítulo. E bueno, Sí, eu madriña. justamente por eso unha hora algúns. en la casa de papel justo me pareceu o mismo, que me pareceu demasiado larga. Pero bueno, apuntámoslas todas. As túas recomendacións, e bueno, xa che contaremos se vamos vendo algunha ou non. Así me gusta. Ata a Moitas semana que grazas. vem. Bueno, dale ata a tempada que ven.